O conto da cabeza, creado por Loaira de sexto C. Un neno pediulle a súa nai que lle contara un conto da cabeza. E súa nai, inspirada, comezou. Érase unha vez un conto que quería saír da cabeza para que o contasen. Intentou saír por unha orella, pero non tiña por onde saír. Había moita cera. Logo atopou outro buraco, pero non tiña por onde saír. Estaba cheo de mocos. Seguiu buscando e viu os ollos, pero non tiña por onde saír. Tiña moitas bágoas. Buscou e buscou, atopou a boca e saíu contado pola nai.